As razões pelas quais Alcochete foi escollida como ponto de referencia para a nosa viaxe e hoy Salamanca pode ser resumido en dúas. Por un lado, após varias tentativas de noso profesor Rubén e da comisión preparatoria para a mobilidade Erasmus Plus, Alcochete foi a primeira escola que respondeu ao pedido do intercambio. Por outro lado, dado que o obxectivo principal desta mobilidade Erasmus é a inclusión, reflectido no facto de os estudantes que vamos contactar en Alcochete seren maioritariamente inmigrantes e persoas que estudan portugués como vehículo de integración na sociedade onde pretenden ingresar, sexa no traballo, sexa no mundo educativo. Tudo isto ligado ao fío condutor do estuario do Tejo, en cuyas marxes se sitúa a bela vila que vamos visitar, onde naceu o rei Manuel I de Portugal, apelidado Venturoso. A súa orixe etimolóxica aparentemente provén dos fornos, grandes fornos que cociñaban o barro durante a época árabe, Alcochete, chámase, e onde durante moito tempo foi o máis importante centro de produción de sal de Portugal. Actividade económica fundamental para o concello, principal fonte de sustento de moitas familias e por eso o sal era coñecido como o ouro branco. Estas salinas nas marxes do río Tejo ten actualmente importancia ecolóxica, pois serven de abrigo e refuxio a inúmeras aves acuáticas e que contribúen para a súa conservación e prevención.